Cada día que traballamos por esta provincia é un agasallo, desde este pazo ou desde calquera punto deste territorio. Mires onde mires, hai persoas que nos demostran que Pontevedra é unha provincia extraordinaria pola que merece a pena comprometerse, traballar, loitar, soñar. Iso ten moito valor. Un valor en forma de confianza, de responsabilidade, de resultados. Un valor que nace de escoitar, entender e atender. Desde 2023 sabíamos que podíamos dar máis. Partindo do que nos une, tenemos un lema en común con la Diputación de Pontevedra, que es tender puentes. Hai un valor en mirar polos colectivos que a diario miran por nós. Temos un sistema totalmente adaptado ao século XXI para poder levar agua de calidade a 176 usuarios. Hai un valor en mellorar a vida dos 61 concellos. Con esta reforma tenemos todo lo que necesitamos. En facer que as Rías Baixas sigan a ser o noso mellor tesouro. A verdad que sempre nos escoitan cando pedimos algo. Hai un valor en axudar a quen máis o precisa. El objetivo es la rehabilitación psicosociolaboral de personas con trastorno mental grave y sus familias. En levar a nosa cultura a onde antes non chegaba. Este tipo de axudas favorecen que poidamos levar Torroso lonxe, fora da casa. En que os que coidan de nós poidan adquirir material de incendios y material sanitario. En dar novas oportunidades. Ya hice un FP básica de 2 años y ya hice las prácticas y ahora voy a empezar el día 1 de julio a trabajar. O valor de ser un lugar que atrae ideas e cultura. O Museo de Pontevedra é o corazón da cultura de unha cidade como Pontevedra. E tamén acentos. Las playas, los restaurantes, claro, el Camino de Santiago es algo que hemos contado a nuestros amigos. E moito, moito deporte. É moi importante o ambiente, a forza e o cariño que sentimos todos os días do ano da xente da provincia de Pontevedra. Somos unha terra de camiños que de como estaba a como está, o cambio é impresionante. Que viaxa máis alá das nosas fronteiras. Todas as xestións, toda a documentación, todas as dúdas que teñas podes resolvelas desde a plataforma virtual da Deputación. Sabíamos que o noso valor tamén estaba en elixir as mellores persoas para cada misión. Con esta Diputación iniciamos unha idade de ouro do Museo de Pontevedra. É a proa desta cidade. E nunca a Diputación de Pontevedra investiu tanto en Pontevedra como está facendo esta Diputación. Damos máis apoio que nunca ao tecido deportivo provincial, superando as 5.000 axudas a deportistas e a entidades. Destinamos máis fondos que nunca para a cidade de Vigo. Somos a provincia do deporte. Inversións que nunca se tiveran feito son a proba dunha transformación totalmente imparable en todos os 61 concellos da provincia de Pontevedra. Somos a Diputación do tecido asociativo, somos a Diputación do asociacionismo, somos un modelo único en España. Por primeira vez na historia, os visitantes estranxeiros son en número superior aos nacionais e crecendo a ritmo de máis de un 10%. Demostramos que soubemos escoitar, entender e atender ao movemento cultural da nosa provincia. Todas as necesidades en momentos moi complicados aí estuvemos. De feito, subimos as subvencións en unha cuantía bastante considerable. Fixemos unha mellora sen precedentes nas estradas provinciais. Melloramos a seguridade viaria, a mobilidade peonil e o espazo público. Dende a cooperación transfronteriza captamos fondos europeos, facemos diversas actividades, sempre nunhas dinámicas colaborativas absolutamente entre España e Portugal. A Diputación de Pontevedra apostou por ter unha provincia máis igualitaria, máis cohesionada e mellor atendida. Máis de 5 millóns de euros cunha única finalidade, a mellora da calidade de vida dos xóvenes que residen neste centro. Temos unha administración digital de calidade para a veciñanza e os concellos. Melloramos todos os parques de bomberos que existen na provincia e tamén sacaremos numerosas prazas para os servicios de emerxencia da provincia. Ese é o noso valor extra, sacar o mellor do que xa somos, dar máis pola provincia. En 3 anos fomos quen de facelo canda vos. Grazas por facelo posible, o mellor está por chegar.